Aula de Produtos Lácteos é unha plataforma científico-tecnolóxica da Universidade de Santiago de Compostela que está situada no campus de Lugo. Somos desde os anos 90, desde o 92 concretamente, un centro de referencia en innovación alimentaria e en tecnoloxías de fabricación da industria alimentaria, nomeadamente láctea. Como centro de referencia nacional e internacional en I+D, proporcionamos formación especializada e servicios tecnolóxicos avanzados a empresas, institucións e calquera entidade do sector alimentario. Para iso contamos con dous pilares fundamentais, que son, por unha banda, un persoal moi cualificado, con moitísima experiencia, cunha planta piloto que ten case 2.000 metros cadrados, que é única na Península Ibérica e que é das máis modernas e avanzadas de Europa. Entre os servizos que ofertamos ás entidades do sector alimentario, ademais do asesoramento, son os servizos tecnolóxicos avanzados que poden ser desde o deseño ou millora de produtos xa existentes, a optimización de procesos, o deseño de liñas novas de produción, a valorización de subproductos, etc. Na Aula de Produtos Lácteos, ademais de servizos tecnolóxicos, ofrecemos unha formación moi especializada con unha componente moi práctica que está moi demandada polas empresas. Facemos sempre os programas formativos xunto coas empresas, segundo as necesidades e o perfil do alumnado que vai a recibir esa formación, e as nosas cualidades que temos na planta piloto, que é un entorno idóneo para a formación, permite que esas persoas se incorporen inmediatamente á empresa. Desde a Aula de Produtos Lácteos e Tecnoloxías Alimentarias podemos achegar moito o sector alimentario e o sector lácteo, porque podemos abordar, grazas ás instalacións que temos e o persoal que temos, que ten moitísima experiencia, calquera deseño de produto desde o inicio ata o final, desde o deseño das receitas, os tratamentos térmicos que ten que sufrir, as análises necesarias, tanto ao principio, no medio como ao final, os estudos de vida útil, por exemplo, como problemas puntuais que poidan ter as empresas de transformación con algún produto en concreto. Na planta piloto dispoñemos de varias tecnoloxías organizadas en salas, entre elas dispoñemos das tecnoloxías máis significativas do sector lácteo. Dispoñemos de liñas de queixería, tanto de pasta branda, pasta fiada, queixos frescos ou pasta prensada. Tamén temos unha sala específica para evaporación e secado, unha sala tamén para produtos fermentados e para produtos hidrolizados, e tamén salas de tratamentos térmicos e de procesado de mezclas. Ademais, temos outras tecnoloxías que non son tan comuns na industria láctea, como poden ser a filtración tangencial, a cavitación, a carbonatación, a microparticulación ou incluso a texturización de produtos mediante bombas de cizalla. As nosas liñas de investigación englobámolas en diferentes categorías que están moi relacionadas entre sí. Unha delas é a alimentación e saúde, na que facemos desenvolvemento de produtos nutricionalmente adaptados a diferentes poblacións. Tamén facemos moito traballo en suprarreciclaxe alimentario, na valorización de subproductos ou na mellora dos procesos productivos. E tamén centrámonos moito na mellora do etiquetaxe ou na optimización dos procesos productivos para conseguir unha maior vida útil dos produtos. Ademais, non podemos olvidarnos tamén do desenvolvemento de novos produtos e ingredientes orientados á mellora nutricional dos produtos alimentarios.